Sí, sí. Sí, hola. Buenos días, vamos a proceder al sorteo. Vamos a facer dos sorteos, unha camiseta aniversario do club e dúas botellas de vino. Como te chamas? René. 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 A ver, René, coño un número. A ver que número é este. 9244. 9244. Gardo, non lo perdas, Este para a camiseta. 9244. Por favor, baixas. E ahora ti como... Brai. Muy ben, Brais, así me gusta. Coño un número. A ver. 8355. 8355. Apareciu 8355. Sí, saben. Vais, oye, tú no me vas a notar. Y vas
vas a dar el guiño y tú vas a dar la camiseta, ¿vale? Hostia, venga. Hostia, yo tocó, claro. Sí. Este é o 9244. Este é o teu, da camiseta. Este que un momentinho para sacar unha foto. Outro, hombre, un pouco máis, 2, 8.355.